digamos que o punto máis álxido, ou un dos máis álxidos, foi unha protesta que levamos a cabo no pleno da Deputación de Lugo, que nos encadeamos varios ali. Evidentemente, aquilo tuvo bastante repercusión, e fomos detidos, varios. Pasou o tempo, non pasou máis, e cando un día estábamos no local tranquilamente, aparece unha dotación policial a buscarnos. Había que ir esposados. Entonces, nós empezamos a negarnos como nos iban a levar esposados e non nos íbamos a escapar e tal e que cual. Pero os polis insistían en que tiñamos que ir esposados, hasta que apareceu o sarxento e dice, non, se este señor, por Milucho, señalando a Milucho, se este señor o meu pai coñece e vai ás súas asambleas, como vou leválos esposados? Respondo eu por eles. Foi maneira de que fóramos ante o xuez, pero sin esposar. Bueno, é unha pequena anécdota de hasta onde chegaba realmente naquel momento a presencia das comisións labregas no medio rural. Deso xuicio foi a posteriori, porque primeiro aí nos detuveron, tomaron os datos e demás, despois foi cando nos levaron ante a policía, na policía nadie declarou nada, empezamos moi ben, co nombre, tal e que cual, como te chamas, e logo cando empezaban con a pregunta perteneces a non sei que, nego a declarar se non é ante o xuez. Esa foi a nosa consigna, e así foi como non houbo proceso na policía máis, e dali a un tempo que non lembro cando, debo ter algún papel por algún lado, tuvemos un xuicio, e nese xuicio nos condenaron, non me acordo nin a que nos condenaron, é dicir, era igual, total, tiñamos algúns máis, outros menos, tiñamos detencións variadas, e ao final había unha multa por medio, pero como éramos insolventes e demais, eu creo que eso nunca se quedou, acabouse quedando en nada.